benvidas e benvidos a esta tertulia literaria, café literario con Suso de Toro. Moitas grazas pola vosa presenza aquí. Idesme dicindo se se escoita ben, se temos que facer un esforzo para falar máis alto. Eu quería darlle as grazas, non podía ser de outro xeito, de maneira moi afervoada ao escritor Suso de Toro por acompañarnos esta tarde, por deixarse acosar, preguntar, interrogar, e por compartir connosco parte do camiño. Sempre hai unha parte que se comparte e outra que non, parte dese camiño que o levou a ser un dos novelistas galegos que escribiron con máis, diría que intensidade, que en termo amplo, de amplo significado, con máis intensidade sobre o golpe e a guerra. Sobre todo sobre o golpe, sobre o 18 de xullo de 36, que é un momento que non está demasiado utilizado, que sí, hai unha abundante literatura sobre a guerra, hai moita narrativa, en galego, en catalán, en castelán, pero o episodio do 18 de xullo non está demasiado ficcionalizado nas páxinas de Home sen nome. Teño aí as páxinas concretas apuntadas, está a crónica dese día narrada pormenorizadamente. Nos vamos a facer unha pequena viaxe literaria con Suso, pola súa obra, pola memoria en concreto do 36, do franquismo. Eu apenas farei algunhas preguntas introductorias e, abusando un pouco o privilexio de que me convidaran a conducir esta tertulia, vou poñer riba a mesa algúns temas que a mí me inquietan personalmente. Eu creo que o máis interesante hoxe vai no contar Suso, pero tamén temos un interés especial, Suso, en que o público poida despois preguntar, compartir connosco as súas experiencias de lectura, todas aquelas persoas que ledades algunhas novelas de Suso. Tamén esperamos que ao rematar este café algúns de vos teñades o pulo de ir mercar unha destas novelas e lelas, que conseguimos cimentar en vos ese afán, esa inquietude. O formato, polo tanto, vai ser este. Cando nos rematemos daremos a palabra a xente do público. Tedes aquí unhas mesas cuns cafés, aguas, algunha lambetada. Entón, de maneira informal, sentidvos, por favor, convidadas, idesvos levantando, xa vos axudarán a servirvos. Non esperedes ao final, porque a idea non é esperar ao final para merendar, é acompañar a charla co café. E empezo xa, se non hai ningún inconveniente. A máis coñecida das novelas de Suso sobre o tema que nos ocupa é Home sen nome. De feito, casi todos vos pensaredes que o que nos reúne hoxe aquí é o feito de que Suso é autor de Home sen nome. Pero eu, antes de entrarmos en Home sen nome, quería abordar brevemente e tamén falar de dúas novelas, sobre todo cunha que a mí me interesa especialmente. Creo que unha novela de Suso que pasou máis desapercibida do que merece, e eu teño a miña propia hipótese de por que foi así, pero non se trata disto agora, que Non volvas é unha novela do ano 2000. E quería tamén poñer brevemente enriba a mesa Polaroid. Esta non é a edición original de Polaroid, que non a topei na miña biblioteca, está ali nalgúnes, pero en casa de Ferreiro Coutelo de Pau, que se di, que é un pouco a obra que lanza a Suso de Toro como un autor consagrado xa e como unha gran promesa de futuro daquela na narrativa galega. Por que quería eu falar destas dúas obras? Porque eu creo que nestas dúas obras, nesta novela Non volvas e nun dos contos de Polaroid, nun dos contos, por chamarlle de alguna maneira, nun dos fragmentos, nunhas historias de Polaroid, aparece unha idea que a min me inquieta bastante e que saiu algo nestes días no noso congreso, no que levamos de congreso, que é a idea de que a Galicia dos 80, a Galicia do presente, no que Suso de Toro tenta escribir Polaroid, da Galicia dos 80, a Galicia dos 90, quizáis tamén a Galicia de hoxe, o fío do que se falou no congreso, un pouco das sucesivas xeracións como transmisoras de memoria. Esa Galicia non se entende desde o punto de vista sociolóxico, e eu diría que mesmo desde unha certa perspectiva costumista, sin a guerra e sin a posguerra. Non sei se hai algo
dixo, Suso, cando ti te lanzas a escribir, sobre todo non volvas, que claro, se lle preguntara eu a algunhas miñas estudiantes de que vai esta novela, pois seguramente me diría, pois, dunha muller na busca ao seu pasado, dunha muller en crise, dunha muller na procura da súa identidade, pero eu creo que é sobre todo unha novela que nos fala de hasta que punto a guerra, a violencia e esa durísima posguerra configuraron os homes e as mulleres que éramos nos 80 e nos 90. Non sei se hai algo disto, Suso, ou se é a miña particular lectura. Ben, boa tarde, gracias. Todo escritor precisa unha tarefa para poder desarrollar o seu traballo. Entenden o galego, máis ou menos? Sí, sí. Sigo galego. Que non sei... Que ten así especiales a tranco. Ben, no meu caso, fui afortunado como autor, cando comezo a escribir, era un momento no que había unha tarefa, que eu detectei que existía unha tarefa, que era transformar a literatura galega en certos sentidos. Básicamente, darlle un programa que era a liberdade, en xeral, a liberdade. E iso intentei facelo a través dos textos e tamén acompañando dunha retórica e dunha pose. No texto que primeiro que aludes en Polaroid é un libro que pretende precisamente dinamitar, lanzar petardos e dinamitar en moitos sentidos e plantexar tamén estéticas ou problemáticas novas para a literatura galega. É un libro, polo tanto, moi dialéctico, cun sistema literario, cunha literatura en concreto. En realidade, toda obra dialoga coa súa literatura, co seu contexto. Ningún autor pode obviar que cando empeza a escribir está dialogando co contexto que existe nese momento. É dicir, iso ocorre a todos os autores. Hai unha dialéctica co que está escrito nese momento, co que está establecido e co que existe nese momento. Dentro dese libro de Polaroid aparecen cousas como ese tema é un libro basicamente, fundamentalmente desmitificador. O programa que eu tiña nos anos 80 do século pasado era a desmitificación. Entón, é un libro moi desmitificador. Dentro diso, ese texto refírese a unha visión desmitificadora do presente. Quero dicir, nos anos 80, a idea que existía na intelectualidade galega, no mundo da cultura galega e da literatura galega, era crear e recrear a idea de Galicia como país víctima, e, polo tanto, de todos nós como víctimas. Ese conto, ese texto, dentro dun apartado do libro que é brutal, salvaxe, desmitificador, que se chama Apoteose do churrasco, dentro diso, ese texto o que conta é unha narración que pretende breve, na que pretende sintetizar, chamase de feito, creo que se chama Fundación, non? E pretende sintetizar cal é a orixe da sociedade galega existente. E é un texto no que retrata a unha sociedade marcada pola experiencia da guerra e logo a construción dun progreso, dunha prosperidade das persoas e das familias, unha prosperidade xa que vai progresando nunha nova época marcada polos dominadores, pero narra unha sociedade basada no cinismo. Isto continúa nunha novela posterior que se chama Land Rover. En Land Rover hai unha viaxe ao pasado, ocorre no presente, dous irmáns no presente, pero a raíz do conflicto familiar entre os dous irmáns e a relación coa súa nai remontase aos anos precisamente do golpe e da inmediata, os anos despois do golpe que dá lugar á Guerra Civil. É dicir, por que introduzo ese tema eu en Land Rover? Eu non pretendía introducir ese tema, simplemente cando construo unha historia das que me gustan a min, que son historias familiares, cando construo unha historia familiar e investigo nos personaxes, o que me encontro, cando vou cara atrás, o que me encontro é a Guerra Civil. Toda persoa que construa
unha historia que pretenda narrar, imaginar os personaxes hoxe, se viaxa cara atrás, cara a raíz dos conflitos familiares, encontrarase os traumas e a fundación da familia existente na Guerra Civil. A min aconteceume iso nunha serie de relatos e finalmente acabei descubrindo tamén que tamén ten relación coa miña propia vida, naturalmente, como coa de todos. A posteriori, efectivamente, Non volvas, a que citaba Dolores Vilavedra, é unha fábula que ten moito do mundo das fábulas e dos contos góticos e fantásticos, dos contos infantís, e é unha viaxe ao pasado. A protagonista viaxa ao pasado precisamente para exorcizar as feridas que había no pasado. Naturalmente, o que fai é eu acollínme a figura de Judith e ao anxo exterminador, e realmente é unha persoa que vai ao pasado para cobrarse venganza. Entón remítese as feridas desta persoa, unha muller contemporánea, unha muller común que traballa nun hospital de enfermeira. As súas feridas están na historia familiar, nas historias da súa nai e mesmo da súa avoa. Realmente tamén abunda nun aspecto que creo que foi algo que plantexei tamén nos anos 80, que era unha visión alternativa da sociedade, que tamén da visión dominante da cultura galega era que a sociedade galega era unha sociedade en armonía dentro de si mesma, e que as únicas feridas que había viñan do exterior, da dominación, mentres que eu quixen plantexar unha visión da sociedade galega como unha sociedade fracturada e chea de feridas internas de moitas maneiras. Entón, Non volvas, hai un pouco esa viaxe ao pasado. E agora, onde me quedei e onde teria que ir? Pero podemos ir a outro lugar. Eu creo que chegamos, polo menos, Non volvas. chegaste onde a mí me interesaba chegar, que era efectivamente a facer visible hasta que punto boa parte da produción literaria que non adoitamos clasificar ou calificar como literatura da memoria, no fondo é. Pero non vamos a ir máis alá. Quería agora, antes de entrarmos a falar en concreto un pouco de Home sin nome, de contarvos brevísimamente o argumento e de pedirlle a Suso que nos explique o proceso de documentación da novela. Na novela hai, eu que a relín estes días para preparar esta charla contigo, están contados algúns episodios que podemos ver despois na exposición. Hai algunha imaxe na exposición que é, pois, digamos, a versión iconográfica de episodios que Suso conta aquí, logo podo decir cal en concreto, no? Pero quería agora falar unha cuestión, si queres, un pouco máis abstracta, que ten que ver coa función da arte, que ten que ver coa función da literatura, e que se abordou moito cando se publicou Home sin nome, que é o poder terapéutico da arte, o poder terapéutico da literatura. Hai unhas palabras túas textuais que tirei de algún sitio, a verdade é que agora non recordo de onde. Lembrar doe, contar salva. E algunha xornalista moi boa, por certo, que che fixo algunha entrevista magnífica que teño no meu dossier de prensa de cando se publica Home sin nome, fala, titula, creo, a entrevista, a palabra como salvación. A pregunta é, porque eu creo que isto é algo que ninguén cuestiona, ou de alguma maneira un lugar común, e a pregunta sería, a quen pode absolver a palabra? Absolvenos a nós como lectores? Absolve o escritor? Podería mesmo absolver aos verdugos? Ben, a cita esa, que esas palabras que dixen son moi bonitas, non sabía que as dixeras, son bonitas. Como era? Lembrar doe? Contar salva. Contar salva, está ben, moi bonito. Teño que anotalo. Saben? A ver, como era a pregunta? A pregunta era a quen poden absolver as palabras? Vale. A nós como lectores, Vale. a ti como autor, ou mesmo si o seu poder salvífico pode chegar a atinguir aos verdugos. Ben, con Home sen nome, vamos a ver, todo autor hai unha relación entre a persoa e a obra, evidentemente, dun modo máis ou menos intensa, sempre é natural. Se o autor se a obra que fai é literatura de autor, vai haber unha conexión sempre aí, dun modo explícito ou implícito, pero sempre necesaria. No meu caso, unha parte importante da miña identidade, naturalmente, como na casi todos, configurouse ata os 20, 19, 20 anos. E unha parte aí importante para min foi a militancia antifranquista.
e concretamente a clandestinidade. Para min foi algo determinante ata tal punto que creo que é un momento no que na miña vida decido, me fundo na posición na que aínda estou hoxe, na que decido cal debe ser o meu lugar e o meu modo de estar na vida. Entón, eu empecé a escribir tarde, relativamente tarde, precisamente porque continuei con este proceso que empezaron na clandestinidade e continuei no despois unha certa militancia política bastante intensa e deixei quedar a literatura. Cando empezo relativamente tarde, con 27, 28 anos, digo tarde porque era alguén que 10 anos antes xa tiña decidida unha vocación e tiña feito un plan, mesmo un plan de traballo literario, de comenzar os traballos literarios. Entón, cando comezo, decido que a tarefa literaria en Galicia é quen queira cambiar a sociedade, que se meta en política, en sindicatos, en partidos, o que eu xa fixera, seguía colaborando de algún modo, e quen queira facer literatura, que faga literatura. Pero quero dicir, cuestionaba a actitude ou a pretensión de que a literatura cambiase a vida ou cambiase a sociedade. Creo que estou enlazando co que plantexas algo, non? Entón, o que ocorre é que, claro, o ciclo da vida é como é. E pouco a pouco, o neno, e o adolescente e o mozo vai alcanzando ao adulto. E conforme máis vellos nos facemos, máis o neno, máis o rapaz e máis o mozo, máis se vai achegando o adulto. De tal modo que, de alguna maneira, eu acabei facendo non literatura sin programa ideolóxico, como defendín. Creo que a literatura non debe ter programa ideolóxico, sigo pensando o mesmo, mas acabei practicando, ensaiando con libros como este, ensaiando se a literatura servía ou non, alén da función estritamente literaria e da conexión quen escribe e quen lé, se tamén podía cumprir unha función social. E realmente con este libro plantexeime, sabía que era un tabú, este libro iba contra un tabú, non volvas xa tocaba un tabú, o tabú prohibido, que era se as vítimas podían cobrarse vinganza, xa un tabú. E por outro lado estaba implícito de forma mítica, pero en Home sen nome plantexeime como escritor unha cousa tan evidente como que a xente, o alcalde de Casal, que aparece tirado aí arriba no... Sí, antes de Cacheiras, aí no outeiro, pois apareceu maltratado o seu corpo e de varios tiros, entón evidentemente un non se suicida maltratándose e disparándose varias veces. De modo que, evidentemente, fora asesinado. Se hai un asasinato, entón era evidente que había que facer esa pregunta que se fai a policía: quen foi o asasino? E ese era o tabú. Un tabú que precisamente é o que garantiza o consenso da transición española e da democracia española. E entón eu sabía que este libro me había causar problemas. Para min foi unha decisión, facelo ou non facelo, e causar problemas. Eu non pretendía reparar, o que se pretendía era abrir a ferida, conscientemente, abrir a ferida. Entón sabía que era un propósito, probablemente de raíz moral, tamén, claro, lóxicamente, explicitado dun modo cívico, pero pretendía con ese libro atribuíalle unha función, e plantexábame: é capaz unha novela de abrir o debate, de tocar o tabú e de abrir esa ferida ou non? A miña experiencia foi que non. Podo explicar logo por que motivos e de que maneira non o foi. Pero a miña experiencia foi que non. É dicir, que efectivamente tropezou co consenso. E o consenso de todas partes encargouse de afogar o efecto posible do libro e de afogar. Sí. Non sei, eu descrevo un pouco disto, pero, en fin, supoño que a túa percepción aí é a que vale. Cito unha frase túa tan textual dos días en que sae a novela publicada: quixen romper o tabú de poñer o nome dos asesinos.
este era o tabú de alguma maneira, dicir os nomes non só das víctimas, sino dos asesinos. Na novela contanse episodios e ponse nome aos seus autores, como por exemplo aquela cando lle cortaron a uns rapaces da FUE, da Federación Universitaria de Estudiantes, a cara con follas de afeitar. Contase, por exemplo, falase dun médico militar chamado Arijón, que era o que lles daba o tiro de graza. Falase das checas da cidade, dicir, ti reconstrues o mapa das checas que hubo na cidade, quen sabe, aínda hoxe que en Santiago había checas, non naquela. Pasas en revista a boa parte do establishment colaboracionista, non? Os boticarios, os catedráticos da universidade, etc. Por lo tanto, esta é, efectivamente, a primeira gran transgresión máis evidente da novela. Pero eu tiña unha pregunta que vai máis alá disto. Quería utilizarte un pouco para ir máis alá do concreto, máis alá do anecdótico. E isto non se fixera antes, por qué? Dicir, non se trata de poñernos ni quitarnos medallas, non? Pero tiña que vir Suso de Toro ou, digamos, era unha tarefa xeracional. Era algo que non se podía ter feito hasta que chegara a nosa xeración. Bueno, había algo que se fixera con moito interese de valor necesario, que era a reivindicación das vítimas. Iso era necesario, evidentemente, tendo en conta que cando eu empezo a facer as investigacións para este libro, pois prácticamente ni sequera se sabían moito quen eran, apenas moi pouco, quen eran as vítimas na mesma cidade, non? De modo que era unha memoria efectivamente afogada, sabémoslo todos, en todas as cidades, vilas e aldeas, todo iso, esa memoria non existía, a memoria das vítimas, e iso había que facelo. Agora ben, o consenso español básase en que non remover o pasado, non remexer, non abrir as feridas, e ademais o que si era aceptável era contar, apiadarse das vítimas. Mesmo entraba no consenso poder dicir quen eran as vítimas, aínda que lembremos que cando foi a Lei de Memoria Histórica de Zapatero houve unha oposición feroz e unhas críticas feroces que se lle fixeron a esa lei e ao seu autor. De modo que aínda legislar o dereito a poder recuperar e dar fondos públicos para recuperar as vítimas, iso creou no seu momento, suscitou chamamentos de sangue, unha cousa grimosa e tétrica realmente. Foi feroz, realmente atacada aquela lei. Pero iso era posible, falar das vítimas. Sin embargo, home sen nome non só era ese tabú, había outro tabú que tamén era o tabú, e é que o consenso permitía que todos nos sentísemos vítimas, permitía que todos dixésemos: ai, la dictadura que mala fue, nos oprimió a todos, que mal lo padecimos los españoles todos, y no hemos sufrido mucho, y entonces todos somos víctimas del franquismo, y nos ha quitado, fue una desgracia histórica que nos ha quitado a todos muchas cosas, y todos podemos ser instinto republicano, y todos nos podemos identificar con el buen republicano, la buena republicana, el buen socialista. E eso permitía unha identificación que eu personalmente aborrezo, porque me parece hipócrita. É dicir, hai algo moi característico do consenso psicolóxico, das consecuencias psicolóxicas para a sociedade española que tiveu ese consenso. O consenso basase en que todos somos inocentes. E aquí fomos vítimas todos de un mal error, un mal momento, ni unos ni outros, e non é certo, para min. Como non é certo, para min, pois é unha posición que non podo asumir. E, ao mesmo tempo, a novela plantexa tamén, cuestiona o rol da vítima. É algo doloroso e incómodo, porque a vítima non escolleu ser vítima. É dicir, entón, non se trata de enxuiciar, mas o que si acontece que na novela si aparece cuestionada a historia de cada un de nós. Hai un momento, hai un diálogo, que non teño problema en decir que me inspirei no diálogo entre Aníbal Lecter e Clarice, aquela chica. Volví ler a novela de Thomas Harris, que, por certo, é unha novela moi boa, Thomas Harris é un gran escritor. E hai un momento en que o monstro que eu fabriquei, que é o protagonista da novela,
mantén unha dialéctica con unha moza, unha muller nova, que xa aparecera nunha novela miña anterior, Entre cebadaladas, e volve a haber unha dialéctica entre o monstro e ela. Como ben dixo Nietzsche, como ben sabemos desde os presocráticos, asomarse a un vacío, o vacío tamén se apodera de ti. É moi delicado o enfrontamento entre o monstro e esta protagonista, esta Celia. É un momento en que el o que fai é cuestionar a súa propia historia e faille dubidar da súa propia historia e dille, seguro que ti sabes do teu avó, porque no teu avó, na aldea onde ti dis que é teu avó, ali houve un fulano que non sei se non será o teu avó que fixo moito mal, que el tamén foi. É dicir, o que fai este protagonista é cuestionarnos a todos a nosa historia personal e familiar, de quen vimos, que foi, que aconteceu, onde estivo cada un naquele momento, e é certamente incómodo para todos. Como tamén cuestiona a sensación ou o estatuto de víctima que é tan cómodo para todos. Bueno, sobre isto non contestaste a miña pregunta, pero é igual, foi moi interesante, que era un pouco a cuestión de si esta tarefa de dar o nome dos verdugos era unha tarefa xeracional, no sentido de que non se podía ter feito antes, que estaba agardando a que fixeran nosa xeración. Pero, en fin, bueno, ahora acabo, antes de vir para aquí, precisamente anotei unha cousa que recordei que esquecera. Un artigo que publiquei nun xornal catalán, é o que me queda a min, en Ara, está en catalán, pero pode que tamén haxa o texto en castellano, pero non recordo o título exacto, e chamábase algo así como La mala conciencia en la novela española. Creo que era o título. Esta é unha ponencia tamén nunha revista de estudos hispánicos norteamericana, e ali creo que a titulei un texto parecido, Las novelas de los sobrinos. Que quero dicir? Ti dis se é un problema de xeración. Pois non. É un problema das actitudes de cada un. Porque precisamente a xeración que novelou o que están lendo os lectores españois que leen isto, o que fan é, ou ben relatan e abundan na conciencia do victimismo das víctimas, que ai, nuestras víctimas, bla bla bla, e todos somos víctimas e yo me identifico con ellos e yo tamén soy víctima e soy bueno, ou ben o que fan é explicar que ni unos ni otros, todos fueron unos bárbaros e todos cometieron errores los unos e los otros. Entón, neses textos, no que está en Ara e no que está na revista de estudos hispánicos, que non me acordo como se chama, o que digo é que hai que contar non a historias dos nosos pais, sino a historias dos nosos tíos. Porque nós somos os que nacimos aquí, somos fillos dos pais dos supervivintes. E se un escritor, se unha escritora, se unha persoa que escribe non é capaz, quere ser leal a seu pai, é dicir, quere ser leal a familia e protexer a familia paterna, non poderá facer o traballo de búsqueda de verdade. Porque o que hai que contar é a historia dos que tiveron que marchar ou dos que foron fusilados. Esa é a historia verdade, importante. Entón, os escritores que escribiron aquí sobre a novelística, en gran medida, do que se preocuparon foi de protexer un mecanismo psicolóxico comprensivo e loável, que é ser leais e protexer a seus pais. Entón, abundaron e asimilaron e integraron e reproduciron o discurso do consenso, que é bueno. Entón, o que había de contar era a historia dos tíos. Contestei agora? Algo máis. De todas formas, seguimos veireando un tema, tú acabas de adiantar o que eu teño aquí apuntado, porque me parece que é casi máis transgresor decir algo como esta cita que vou ler que poñer o nome e apelido dos asasinos, dos verdugos, que é cuestionar de alguna maneira os procesos de victimización que acompañan toda a literaturización do golpe e da guerra. É algo moi valente, porque efectivamente posicionarse do lado das víctimas, claro, parece que é o que hai que facer. Este monstro que é o protagonista da novela, nun momento dado, nun diálogo con esta chica, a que lle fai dubidar de todos os seus valores, de todo o que ela pensaba, estaba convencida e demais, este home consigue facela dubidar de todo iso, dos seus principios morais,
E nun momento dado, este home afirma o seguinte: os supervivintes son máis culpables, os máis culpables destas dictaduras. Sobreviven os máis culpables, perdón. Porque sobrevive un a conta do outro, sempre. E os verdugos non só lles tiramos a vida as víctimas, tamén deixamos luxados os superviventes. É así, non sobrevives a cambio de nada. Claro, a min isto recordo moitísimo a Primo Levi. A idea que ten Primo Levi é, bueno, de que de alguna maneira os que sobreviven, efectivamente, son culpables, porque non... Ao final, os que se salvan moralmente son os que morren, non? O que pasa é que esta cita tamén plantea un problema que é o problema da complicidade pasiva, da culpabilidade pasiva. Ese era un tema que aquí se rondaba de alguma maneira, que ten que ver con isto que estamos a comentar, que esa complicidade pasiva rompe o binomio víctimas, verdugos, bos, malos, axuda a que vexamos o tema como un tema máis complexo. Ben, eu creo na un mal falo da sociedade española, porque a sociedade galega o continuo antropolóxico os rasgos que poderían ter da sociedade tradicional foron extinguíndose hai bastante tempo, nas últimas décadas, e os rasgos fundamentais da sociedade española son hoxe da sociedade galega. Entón, na sociedade española, precisamente como consecuencia disto, como unha continuidade da súa historia, pero sobre todo do franquismo, a ética, é dicir, a conciencia moral individual, prácticamente é moi débil. Ninguén ten que responder dos seus actos e acollémonos a culpas dos outros, a culpa do goberno, a culpa de non sei que, tal e turba, non? Isto acontece na vida social, nas profesións e todo. E acontece, lóxicamente, nese tratamento, nesa relación coa memoria. Eu o que apelo, entón, eu apelo ao individuo, non mesmo nas ideas políticas que apelo a responsabilidade individual das persoas. E tamén, lóxicamente, o libro diríxese directamente a cada lector, a cada persoa que lee, a cada individuo, cuestiona a cada individuo. Eu dicíalle a mañá a Lorenzo Prieto, dicíalle, mira, hai escritores acomodadores e escritores incomodadores. Eu son dos incomodadores. Este libro é un libro incomodador. Non só é salvaxe, brutal, é mesmo pornográfico, da violencia, prácticamente. Quixen retratar realmente a monstruosidade do que foi, porque as monstruosidades que se souberon agora do acontecido na antigua Yugoslavia, esas aconteceron antes aquí, e son monstruosidades terribles, non? Entón, había que relatalas, e había que relatalas ademais acompañado do discurso que o legitima e que os explica, non? Os explica pois ten raíces na nosa especie, na nosa especie, nos seres vivos, que é en fin, o impulso de vida, o impulso de morte, pero perdínme. Tiñas unha reflexión antropolóxica, bueno, eu te preguntara un pouco sobre a sí, iba acompañado do discurso do nihilismo extremo, que ele formula en algún momento, as persoas son como reses, creo que diga algo así. Res, que en latín significa cousa, non? Efectivamente, é dicir, as persoas son reses. É dicir, unha vez que si ti podes matar a un porco, porque conviviches, podes matar a unha persoa. E entón, se isto trasladas porque os porcos saben que os vas a matar, cando os vas a matar. Quem teña visto matar un porco ou axudado, sabe que son asesinos. Ben, pois, é así, o churrasco é moi rico e o xamón tamén, pero iso é un crime. Entón, desde o momento en que iso o formulas como unha visión de vida, pois podes facer calquera cousa. Entón, ese discurso sobre o mal, que no fondo é algo que estaba entre cebadadas, que volve a estar aquí, e esa, que no fondo ten moito que ver unha reflexión sobre o que é especificamente masculino, que están bastantes libros meus, pois tamén é argumentación que explica, non? E que ten que acompañar eses feitos. Ao cabo, o protagonista é un intelectual tamén, unha persoa intelectual. Bueno, non vos engañedes porque Home sen nome sae no 2006,
claro, os estudos históricos sobre o golpe, en concreto en Galicia, en concreto en Santiago, daquela hoxe, avanzaron moito, non? Pero cando Suso aborda o tema, pois atópase con que falta moita información. O proceso de documentación da novela eu coido que che levou un ano ou máis dun ano, eu li en algún sitio, e quería que nos falaras un pouco do proceso de documentación, como planificaches, que atopaches ao longo deste proceso, cal foi esa viaxe? O libro arranca primeiro do que había ser unha obra teatral. Como me ocorreu a moitos libros meus que acabaron sendo libros, novelas, en texto. Primeiro houberon un guión para televisión, ou ben un guión para cinema, ou ben, neste caso, unha obra teatral. Unha obra teatral, falando cunha directora dunha compañía, que me dixo, por que non escribes algo? E dixen, bueno, a mellor escribo e tal. Entón, máis adiante, puxenme a escribir, e empecé a escribir un libro, un texto. O texto era nun hospital, nun cuarto de hospital, dous vellos, cama un, cama dous. A dialéctica entre dous vellos. A dialéctica entre dous vellos que habían ser precisamente representar esta contradición. Un fora un paseador, e outro era un que se safarase del, pero matara a compañeros, a persoas que el coñecía, non? Primeiro, como acontece nestas cousas do hospital, quen teña a experiencia do hospital sabe como é, sabe que primeiro, hola, e logo tal, ven unha visita, non ven outro, e tal, aí ven, chego o almorzo, non sei que, aí veñen a cambiar as sábanas, non sei que, non sei canto, e logo ti de onde és, e logo ti tal, e logo ese teu fillo, e logo tal, aí ven esta enfermeira que é moi salada, e non sei que, tal e tumba, e tal, e logo ti que faz, tal, e tal, e vanse achegando pouco e pouco ata descubrírense. Entón, esa dialéctica en que dúas persoas están establecendo un contacto e non poden separarse dese espacio físico e vanse encontrar e seren eles. De aí comezou. Que acontece? Que, como tantas cousas que me ocorren a min, pois, cando lle digo a esta muller, digolle, oi, mira, que xa teño empezada a obra esa que me falaches. Ai, pero este ano xa imos facer esta obra que deste outro autor e tal. E dixo, bueno, non importa, que lle vou facer? Xa farei unha novela con isto, farei algo. Entón, quedeime con eso, e iso foi un elemento. Entón, decidín transformarlo en novela. Mais logo, cando empezo a traballar no tema, e comezo coa primeira documentación, encontrome co personaxe das dúas en punto, as Marías. E a novela, logo, había ser a novela sobre as Marías. Houve un momento que eu comezo a documentación para facer unha novela sobre as dúas Marías. Por que? As Marías son esas figuras que están na entrada do Parque da Alameda, dúas mulleres con vestidos de colores. As Marías eran tres irmáns, tres Marías, cando eu a coñecín na miña infancia en Santiago, pois eran dúas, e chamábanlle las dos en punto, porque decíase, folclore local, que sempre as dúas en punto da tarde saían pasear. Eran dúas loquitas, dúas mulleres coliñas, de algún modo, naxenadas, pintadas todas con colores brillantes, dúas mulleres maiores con saias de colores, e con quen a poboación establecía un xogo de facerlle festas. Normalmente non se lle faltaba o respeto. Entón facíanselle bromas de ai María que guapa vas, ai Coralia non sei que, ai que bonitas, e elas rían, e elas esas cousas. Era un xogo local que dúas perturbadas, pero bueno, un punto do sinistro que hai en toda a infancia, en toda a cidade e sobre todo naquela época. Pero eu non sabía que cousa era, ninguén sabíamos realmente, casi ninguén sabía, só as persoas maiores, os nosos maiores si sabían máis da historia delas, pero os rapaces non. Entón, cando souben da historia, e cando vin ademais que o monumento ás Marías, que quen o inauguraba era Torrente Ballester, aí xuntóuseme todas as contradiccións, resumíronse todas as contradiccións e toda a mentira na que se levantaba toda a vida da cidade. As dúas Marías eran mulleres que foran torturadas, abusaran delas, asaltaban a súa casa, tiraban os colchóns, tiraban de todo, co desculpa de buscar aos seus irmáns. Os seus irmáns eran sindicalistas, a maior parte do sindicalismo naquele momento era anarquista, eran sindicalistas anarquistas.
bueno, tiveron distintas peripecias uns e outros. Un deles fusilaronllo, creo, a un, outro prenderono, non sei se fusilaron a dous, outro prenderono, bueno, tivo unha peripecia posterior un pouco atrabiliaria. E elas padeceran esa represión, eran víctimas, eran dúas mulleres indefensas e pobres e víctimas dos abusos da xente que eran os señoritos e os matóns da cidade, non? Entón, o curioso era que quen inauguraba o monumento ás Marías, naquele momento inaugurábase sin decir realmente quen era. Eran as Marías, un personaxe simpático da cidade. E quen inauguraba era un antigo falanxista, significado falanxista. Significado falanxista. Porque este libro abriume moitos frentes, e un deles foi o que eu chamo o caso Torrente, que eu logo conscientemente continuei. Pero abriume un caso, un frente de debate que me tivo moitos costes coa figura de Torrente Ballester. Pero non queres continuar, ti queres preguntar outra cosa? No, eu quería que nos contaras un pouco o proceso de documentación. Porque, claro, perdón. Cando lees o libro, ves que están contados con pelos e sinais, episodios que, bueno, pues eso, son rigurosamente históricos, e como ti chegas nese ano 2004, 2005, cando ainda falta moito labor histórico que facer, a ter tanta información. E eu xa prometo que esta é a última pregunta, logo vos deixarei a palabra, e recordovos, por favor, os cafés, as aguas, sobre todo para xente que está aí o sol sufrindo. Ben, a documentación, efectivamente, naquel momento existía un libro editado por Edicións do Castro de un historiador aficionado, realmente puramente aficionado, e que por ser el do barrio de Conxo accedeu á memoria da familia Pasín, basicamente. E creo que ese foi o mecanismo que fixo que el, a partir da memoria da familia Pasín, reconstruíse un libro breve, pero moi valente e moi valioso naquel momento, o que fora a represión en Santiago. Entón era un libro bastante desordenado, que faltaban moitas cousas, pero era o primeiro libro que contaba. O autor, non sei, sei que se chama Toxo, é unha familia daqui de Santiago, pero non recordo se era Fernández Toxo ou Toxo Fernández ou algo. Toxo Ramallo, efectivamente. Además, eu fui un veciño do Ramallo, vivía no piso de arriba, nas Orcas, aí ao lado. Ben, ainda hai unha expresión en Santiago que viaxas máis que Ramallo. Que Ramallo era o que traía os completistas e as atraccións de París. Cando había na Rúa do Vilar, no que era o Café Español, había atraccións, e no principal había revistas e había atraccións, e quen os iba a buscar fora a fichar era Ramallo, o tal Ramallo. Ben, pois este libro de Toxo Ramallo era un libro moi valioso e foi o único que me encontrei. Entón, a partir de aí comecei a buscar testemunhas, as fontes orais, chamades os historiadores. Empecé a buscar a persoas que fosen maiores e que tivesen memoria, que estivesen dispostas a contar. E o que fixen foi gravar, lóxicamente, esas testemunhas para e tal. Que fun construindo un mapa de pequenos datos e referencias, e toda unha historia é un mapa da cidade. Un mapa da cidade no que fun construindo en que pisos se conspiraba, en que reboticas, de que farmacia se conspiraba, en que despachos tal, onde estaban as sedes de izquierda republicana, dos anarquistas, o Ateneo de aquí, o Ateneo de alá, o que fose, os socialistas, onde tal. Onde se reunían os outros, onde vivía tal persona, onde vivía tal outra, e fun creando todo un tecido. Naturalmente isto, cando ti vives na cidade, estudiaches nun colexio da cidade, cos propios fillos das familias da cidade, estábame conducindo no entramado dos apelidos dos meus amigos e dos meus compañeiros de estudo, realmente. E lembro unha anécdota que digo, que resume todo iso, contaba ya ao mediodía, e é que iba eu unha vez aí no calexón da Caramoniña, na praza da Caramoniña, e viña eu físicamente así, camiñaba así, ai, perdón, se me cae o mico, e camiñaba abatido, realmente agobiado polo peso de todo o que sabía, eu de tantas casas, porque eu iba camiñando naqueles días e afortunadamente esquecín casi todos, pero iba camiñando e dicía, aquí vivía tal,
como se chama, alférez provisional e tumba, que morreu e tal. Aquí vivía fulano, que foi o que se quedou ca plaza de Cual. Aquí vivía este, que o represaliaron e tal. Aquí vivía este que era masón e perdeu o traballo non sei que. E iba visitando a rúa, viaxando polas propias rúas da miña propia cidade, pero vistas con outros ollos, perdida a inocencia e a ingenuidade, e vendo que todo era un lugar que albergaba unha memoria sinistra absolutamente. E todo iso tiña metido dentro, incluído as familias dos meus compañeros de estudo. E viña eu así, agobiado, e pensando, e como vou contar eu isto? Como vou facer eu contar eu isto? E entón, xusto aí, encontrome, dobla ao lado da farmacia de Vescansa, dobla así, e entra de frente un antigo amigo e compañero de estudos meu de frente, un apelido deses apelidos marcados por esas historias, non? E encontromo de frente, plum. É algo que para min sempre era unha alegría velo, aínda que non nos viamos moito, cando nos viamos había a alegría de verse antigos compañeiros con 15, 16 anos, de repente foi un agobio ver aquel antigo amigo, aquel amigo, porque eu sabía que cousas fixera seu pai. Era terrible. Entón, era a dimensión de escribir este libro foi moi dura, moi dura. E basicamente foi eso, foi meterse na historia local, falar coa xente e ir reconstruindo todo iso, non? E logo tamén tiven, afortunadamente, consultei con dous historiadores, basicamente con Emilio Grandillo, que está presente, e con quen, sobre todo, ademais de algún material que me pasou, sobre todo, contrastaba as dúbidas. É dicir, cando encontraba unha dúbida, contrastaba onde estaba tal cousa, ou cando se fundou tal outro, cando esta organización se transformou en outra, ou quen era este, ou quen era este outro. E logo tamén con este gran tipo que fixo sobre todo estudos sobre o anarquismo, Dionisio Pereira tamén, e basicamente creo que foi as dúas persoas, se non esquezo mal, espero non ser desagradecido, creo que foron os dous historiadores con quen contrastei profesionalmente, contrastei os datos. Pero basicamente o que fixen foi reconstruir con algúns documentos, pero coa memoria, reconstruir os feitos daqueles días. Ben, tedes a palabra, non desaproveitedes a oportunidade. Se non sou eu, podemos seguir falando Sí, esta mañá. unha cousa, perdona, sí. Aquela historia dos dous vellos nun cuarto de hospital, no mesmo cuarto de hospital, cobraba o seu sentido cando un sabía que Gil Casares eran dous irmáns, pero Gil Casares, alférez provisional, conspirador e, bueno, moitas máis cousas, fora un dos protagonistas e das persoas que reprimiran aquilo. E entón, que Miguel Gil Casares, que tamén fora alférez provisional, pero que do cal non teño noticias, así como tiña do seu irmán, e que de feito fixo unha obra pía a favor da cidade, como é deixar ese leigado que como especie de fundación, non sei que situación xurídica ten o Hospital Gil Casares, pero leva dado efectivamente moita asistencia a tantas persoas, non? Ben, pero como nun hospital Gil Casares, con eses nomes podía ir unha vítima da represión e podía ser acollido, é dicir, como os hospitais levaban os nomes dos represores, como no Juan Canalejo, onde morreu o pai dunha amiga miña, cando estaba morrendo, para morrer, é agarrado ao embozo da saba, e a nai que lle di: ai, Manueliño, quen che había de dicir a ti que habías a acabar aquí no Hospital Gil Casares? Perdón, no Hospital Juan Canalejo. Porque Juan Canalejo sí que foi un asesino, un represor, foi un pistolero. De feito foi fusilado en Paracollos de Jarama porque marchara daqui para preparar o golpe e estaba na sede de Falange en Madrid cando prenden a José Antonio Primo de Rivera e con ela moitos outros. Collen unhas caixas de munición que tiñan ali e de armas e todo. Entón, o home, a contestación foi: e que lle queres? E o peor de todo é ese: e que lle queres?